Volkswagen impresiona, aunque no lo conduzcas. Conduce un Golf TDI 105 por 16.900 euros. Volkswagen, das Auto. Autolusa concesionario Volkswagen para Lugo y provincia, Concello de Chantada y Adegas Toalde patrocinan a Mochila do Viaxeiro. Boas, están connosco no comezo dun apaixoante viaxe. Queremosles propoñer unha travesía polo mellor da nosa cultura, dos nosos povos, vilas, xentes e lugares. Dende hoxe poderán encher connosco unha mochila a que nos acompañará nunha viaxe polas festas culturais e gastronómicas máis destacadas da nosa xeografía, do noso país. Porque temos moito que descobrir, porque temos moito que ver e porque podemos facelo xuntos. Acompáñennos, aquí comeza a nosa viaxe. Mira que Marta non adoita chegar tarde. E hoxe que imos á feira do viño de Chantada. Xa tarda máis de media hora. Non sei onde se metería. E logo, voceciña, imos. E como non imos ir? Pero antes, deixame que che conte que levas entre as mans. Trátase do novo Volkswagen Golf, coche do ano 2013 con interior de alta calidade, asentos ErgoActive, fondo de carga variable, ordenador de a bordo con pantalla táctil de 5 pulgadas e un baixísimo nivel de consumo de 4,1 litros sostén. Ademais, algúns modelos deste novo Golf aportan moitas innovacións en seguridade como o freo anticolisións, o detector de fatiga, o lector de sinais ou o sistema de observación do entorno, Front Assist, con función de freo de emerxencia en cidade. O modelo que ti traes, Marta, é o novo Gol Sport 2.0 TDI de 150 cabalos e 6 velocidades con Blue Motion Technology e sistema Start and Stop e unha velocidade máxima de 216 km/h. E que me dis do exterior? Este novo Volkswagen Golf é un modelo máis aerodinámico, máis deportivo e máis elegante. En fin, Marta, é máis Golf que nunca. Bueno, a ver, voceciña, vas quedar todo o día aí falando do coche ou ves canda men a feira de viño de Chantada? Perdón, voy canda ti. Veña, imos. Dentro sumario. Benvidos a Chantada, amigos. Fai un par de anos, a Feira do Viño de Chantada recuperou tradicións propias dos seus comezos, alá polos anos 80. A primeira delas foi recuperar a cata, onde elexir e premiar os mellores viños do certamen. E a segunda, incorporar as casetas en forma de cuba, que logo visitaremos con máis calma. Así que chega o momento de ir catar viños. Pois estamos con don Manuel nunha das actividades importantes desta feira, a cata dos viños. Evidentemente, é un tema que se ven facendo desde sempre, inda que fai 3 ou 4 anos añadiuse a esta cata, digamos, profesional, que é a que vale para dar os premios dos millores viños e as adegas. Non se entregan hoxe os premios dos gañadores, sempre se entregan unha semana ou 10 días despois da feira, que non se diga que todos os viños son bons, os que veñen á feira de Chantada, unhos millores que outros, lóxicamente, non? Todos eles son catadores profesionais, entón? Eu entendo que sí, ainda que despois o mellor é preferible que yo preguntes a eles. E quen elixe a estas persoas? Por que eles? Indudablemente son persoas coñecidas que están facendo catas por distintos lugares da nosa xeografía. Me imagino que farán en Sober, en Pantón, en Quiroga. Supoño que irán tamén a Cambados e a todas as feiras do viño para decidir quenes son os millores de cada ano. Cantos viños participan nesta cata? Preguntei no fai un ratiño, participan 16 bodegas, o que pasa que as 16 bodegas, pois unhas teñen tinto, digamos, do ano, outros teñen incluso tinto de barrica,
participan algunhas con blanco tamén. Os premios son, digamos, uns agasallos que teñen tamén relación ca cerámica da zona e que se entregan xeralmente 8, 10, 15 días despois da Feira do Viño. Este ano é a 31 edición da Feira do Viño de Chantada. Como se consegue unha feira durante tantos anos? Pois eu coido que tendo unhas terras excepcionais para colleitar unhas uvas fenomenales para facer bons viños. Eu acórdome, pois fai concretamente 30 anos ou 31, cando se empezou, era viño totalmente tradicional. Nunhas condicións que daquelas incluso probablemente se buscaba máis a cantidade que a calidade. Pois as adegas están innovando continuamente, de aí que era impensable fai 40 anos que se falara de viño de barrica en Chantada, unha ribeira sacra, e agora sí que se pode falar e que se pode conseguir un bon viño de barrica, ainda que eu insisto, para min e para comer e para poder tomar certa cantidade de viño, eu prefiero os xóvenes, porque che permiten, ten un pouquiño menos de graduación, entonces podes tomar en vez dun vasiño 2 ou 3, da outra maneira non. A xente de Chantada implícase na festa? Muchísimo, implícase moito, pero eu digoche unha cousa, onte pola noite, se vas hoxe tamén pola tarde e aí a noitiña, pois ves moita xente que non coñeces, entonces eso quere dicir que hai moita xente de fora tamén. Bueno, pois nada, eu vou ver un pouquiño como é todo o proceso da cata e despois tiro para a feira, non? Estupendo, ali nos veremos. Estás aquí participando na cata en Chantada, non? Sí. Que fixeches xa? Xa catachedes os blancos? Os blancos, ora empezamos cos tintos. Entón, ora, este é o primeiro tinto, e o que primeiro facemos é mirarlle a fase visual, que é o color, que non teñe nada de color tella. Entonces este é un roso máis ben tirando a grana. Despois miramos a luz para que este limpio, que este brillante. Ti lle pos moi ben, non? Poñolle moi ben, outros poñenlle ben, outro excelente, pero E bueno. o seguinte? É a fase olfativa. Miramos se a calidad dos aromas non ten nada sucio, e despois a intensidade. Se os aromas son intensos ou non son intensos. E aí vamos a fase gustativa, que tamén miramos a intensidade do sabor, se dura despois de tomalo, e a calidad, e tamén un sabor bo, que non ten ningún defecto. Se un viño que diríamos que sería un viño franco. E último é a armonía, que é o conxunto de todo, se é todo armónico. Un aroma penetrante, non si? Entón xa remataches co primeiro viño tinto, non? Primeiro viño tinto. Este que é de barrica ou xove? Soben, as barricas veñen atrás. A cata empezase por blancos, despois vamos aos tintos, pois ao final os tintos barrica. Por que? Porque os tintos saturan máis a boca que os blancos. Entón vamos do que menos satura ao que máis satura. Son vos os viños de aquí? Van por o bo camiño, este ano parece que van por o bo camiño. Creo que van a ser. A Feira do Viño de Chantada, como ben nos dixo o alcalde, celébrase ao longo de 3 xornadas distintas. E os promotores tratan de que todos os sectores económicos da vila se impliquen ao máximo, xa que durante estes días recíbense un montón de visitantes. O epicentro de toda esta xoldra, festa, algueirada ou rexouba atópase aquí, nos expositores dos viños. Aí quería eu chegar. Xa sabía eu. Pois veña, imos. Pero temos que ter cuidado, que logo hai que coller o coche e o viño non é auga, Non te preocupes. Ti bebes en medo. Hoxe podía eu conducir ese novo Gol Sport 2.0 TDI de 150 cabalos e 6 velocidades con Blue Motion. Voceciña, primeiro imos ir ás adegas e logo xa veremos, Vale, imos. A Feira do Viño de Chantada é a primeira feira vinícola do calendario. Cos seus 31 anos de historia, esta cita cos caldos da Ribeira Sacra mantén o seu tirón co paso dos anos, congregando a centos de persoas en torno ás 16 adegas que este ano acudiron ao certame. Aínda que o tempo non acompañou a xornada, isto non restou afluencia poidéndose desfrutar dunha xornada de troula e negocio ao redor do viño elaborado nestas terras. Ademais das cubetas instaladas polos cosecheiros, a feira ofrece outros alicentes como a subasta de gando, pasarrúas, orquestras, postos de venda ambulante e unha boa oferta gastronómica. Foráneos e visitantes e pequenos e maiores desfrutan desta xornada festiva en Chantada, casi igual que o fai Marta, que de seguro xa comezou a catar viños. Moi boas! Que tal? Veño catar o meu primeiro viño aquí en Chantada. O primeiro, pois veña.
Xa, ahora mismo. Que me vas poñer? Para empezar vamos a probar un blanco. Este viño é un viño feito con godello e treixadura, o 60% de godello e o 40% de treixadura. Xa leva casi 10 meses redondeado en botella para que se faga un pouquiño máis untuoso, máis redondo na boca. Entonces, bueno, pues a ver que te parece. Que ganas de probarlo. Que fresquiño, que ben xenta isto, Nos temos a bodega aquí en Chantada, os nosos viñedos están na marxen dereita do río Miño e o máis importante é que están asentados sobre a pizarra, que dá unhas características determinadas ao viño, o sea, dalle máis mineralidade, digamos que imprime carácter ao terreno. Xa a familia facía viño pois antes, xa se remonta a unhas 4 generacións ou así. E hoxe estades aquí para que? Para dar a coñecer os vosos viños, para vendelos. Bueno, este é un pouco, vámoslo decir así, unha exaltación do produto, non? E intentamos con isto, pois que a xente se chegue aquí, nos coñezca, pero non só os viños, o sea, senón que coñezca tamén a zona, que é moi interesante perderse un pouco por as nosas ribeiras e ver onde se cultiva, que é de onde sale realmente este traballo, non? Vale, bueno, eu creo que ahora tócame coñecer o viño tinto. Pois probamos o tinto. Ahora vamos probar un Mencía 100% sin madurar, é un viño afrutado. Como vas poder comprobar, pois é un viño moi aromático, con moita fruta, digamos. Da Ribeira Sacra. Como é o carácter dos de Chantada? Bueno, ben ves como está aquí o ambiente no recinto. Un pouco festeiros somos, pois os nosos viños acompañan esa festa. Podemos comprar estes viños? Bueno, pois nos comercializamos fundamentalmente a Galicia, un poquinho en Estados Unidos, moi pouquinha cousa. E aquí en Galicia, en tendas, supermercados, a través de internet? No, basicamente enfocamos o noso produto a tendas especializadas e a hostelería. Un viño xove? É que vou para a Coruña, Vas para a Coruña? Veu dende a Coruña para a comprar o viño? porque veño todos os anos, pero este vou non mandar para Coruña. A ver, entón só me queda por probar o de barrica. Ese xa é máis potente, non? Bueno, este é un viño, é un Mencía tamén, seleccionamos mellor as parcelas que sean ceparbellas, que remata a fermentación en contacto co bagazo para extraer máis corpo, para darlle máis estrutura ao viño e metémolo, máis importante, sobre 6 meses en barrica. A ver que che parece. Vou probar, Notas a diferenza, Bueno, Primitivo, só nos resta brindar por este día e porque teñades moita sorte. Por moitas gracias. Que boa pinta. Ei, pídelle outra copa para min. Outra máis, Marta? Hola, Roberto. Estou aquí na Feira do Viño, catando viño, e terei que catar un dos vosos, non? Me digo eu, non? A ver, veña, pero xoven, barrica... Este é un viño que non ten barrica. A mí non me gusta chamar de xoven, pero bueno. Vale. Brindaremos, non? Digo eu, non? Pero, Roberto, antes de nada, a min gustaríame saber de onde sae todo isto. Bueno, isto sae de unha viña e de unha adega que se queres despois a tarde te convido. E te podo ensinar. Sí, vamos xuntos. Veña. Quedamos a tarde logo. Veña. Bueno, pois veña. Brindamos, saúde. Eu ergo aquí tamén unha copa de tinto de Chantada e digo
para vivir así, mellor non morrer nunca. Viva a feira do viño de Chantada, vivan os adegueiros de Chantada, viva o pobo de Chantada. O pregoeiro Miguel Anxo Fernán Bello. Que significou para vostede hoxe estar aquí e que lle chamaran para dar o pregón? Pois é un momento emocionante porque esta feira do viño de Chantada é un dos grandes eventos que se producen en Galicia polo significado que ten unha feira que inaugura o ciclo anual das feiras do viño en Galicia. A vostede que lle une a estas terras? Bueno, pois úneme o feito de ser lugués, de ser da terra xa, e tamén nese sentido, pois ese factor de admiración pola terra, pola natureza, pola paisaxe e polo viño, crean un vínculo e crean unha unión, e iso é o que un sinte. Moitas gracias por pasar este rato con nós e que disfrute do día. Moitas gracias a vos. Pois xa a nosa cita da tarde chegou a hora de buscar un lugar para ir xantar, non? Vinde comigo. Pois veña, adiante, sígote. Na feira do viño pódese atopar un lugar onde xantar en case que todos os recunchos. As xentes reúnense ao redor das mesas dispostas nas diferentes carpas instaladas para xantar dende polvo a feira ata churrasco, acompañadas, como non podía ser doutro xeito, dun bo viño da Ribeira Sacra. Facemos un alto no camiño aproveitando o tempo de botar unha cabezadiña para visitar Cabezas Mobles, unha empresa avaliada con 132 anos de historia satisfacendo os clientes máis exixentes. En Cabezas Mobles contemplan todas as necesidades en equipamento de mobiliario e decoración sen deixar de atender outras como elementos auxiliares e incluso tapicerías. En Cabezas Mobles tamén realizan os teus proxectos de decoración e asesoramento en interiorismo, traballando para que os teus mobles formen parte da túa vida. Ben, pois como quedamos esta mañá, imos visitar con Roberto a súa adega e os viñedos. Roberto, unha paisaxe impresionante. Pois é, sabes? Traballar aquí debe ser unha gozada. Sí, ten cosas gratificantes e ten cosas, ten esforzo físico e duro a veces. Días como hoxe, que estuvo chovendo, pues estar na viña complicado. Pero sí que hai momentos de tranquilidade, de sosiego, de estar ca naturaleza e de estar facendo viticultura. Explícame un pouquiño as características desta zona. Bueno, tú has de saber as fincas, entre elas esta. E todas as fincas teñen un denominador común. Son fincas de moita pendente, son fincas de granito ou de granito descomposto, máis ben, a meirande parte de Seabre, fincas onde se conserva a acidez, onde hai un suelo moi corto, o cal dota os viños de moita mineralidade e con un perfil aromático fresco e sin chegar a sobremaduracións. Que diferencias hai entre estas viñas e entre outras que podemos atopar por esta zona? Bueno, diferencias hai aquí a cada paso, a cada meandro do río, a cada cambio de orientación, a cada cambio na composición xeolóxica do solo. E ademais, pois, incluso en cada parroquia hai unhas formas outras de cultivo. Ademais, logo, as altitudes. A diferencia principal, ao mellor, o que eu busco en Toalde son fincas con moita altitude, por lo tanto, con suelos moi cortos, para que o viño se empape desa mineralidade, dese suelo, que ao final é o que nos fai distintos no mercado. Os viños de alta montaña, os viños de montaña, os viños onde hai granito. Explícame un pouquiño, porque tedes varios tipos de viño, non? Sí, a adega Roberto Regal é unha adega comunitaria, unha adega na
na que se pretende viabilizar distintos proxectos e darlle cabida a distintos proxectos vitivinícolas, de varios viños con distintos perfiles, varios viños que expresan varios suelos, varias formas de cultivar, e entre esos todos se fai Toalde. Como vedes, aquí estamos en un castro, foi un antigo castro celta, agora estamos nunha orientación sureste, e, por exemplo, aí sei orientación sur, aí sei outra orientación, e iso dá pé a facer varios viños con distintas características organolécticas. Onde podemos marcar o viño de Toalde? Bueno, eu creo que os viños de Ribeira Sacra, donde mellor se poden topar é na Ribeira Sacra. E despois se pode atopar en Estados Unidos, se pode atopar na Coruña, en Santiago, e en algúns outros puntos de España, en Valencia, en Madrid. Se deron unha serie de circunstancias, nos últimos tempos en Ribeira Sacra, e o traballo de moita xente fixo posible que foran coñecidos os viños desta zona. E esa viña que dis que é de 17 persoas? Esa viña é un proxecto que emprendemos unhas 10-12 persoas, se chama Soubenzas, ten unhas características moi particulares, porque ten muchísimo color, ten un viño con moito color, un viño con moito aroma, e despois un viño super mineral. Pois non se pode decir que o proxecto Toalde sea un proxecto netamente ecolóxico ou obxectivamente ecolóxico, porque son varias fincas e non todas están certificadas como tal. O que sí que ten unha componente de sostenibilidade e tamén de ecoloxía, pois sí que intentei un pouco nos meus proxectos, nas miñas fincas, intentar un pouco seguir esa forma de viticultura. Roberto, por que esa idea de unha viticultura sostible? Desde o punto de vista medioambiental, pois é interesante poder manter isto que nos deixaron. Son produtos máis sanos, son viños máis sanos. O levar unha viña deste xeito permite manter a microflora e tamén de algún xeito feito de traballar tradicionalmente as viñas, pois van a caracterizar máis o produto e vai ter unha singularidade que, posta en valor, pois pode ser interesante tamén comercialmente. Roberto, así que aquí foi a orixe de todo o teu proxecto, non? A idea non era facer un viño, nin ter un viño propio, nin moito menos. Pero, bueno, ao final, é a única viña que ten propiedade dentro do proxecto Toalde. A maior parte das viñas, ou todas as viñas os que se fai Toalde, salvo esta, non son viñas en propiedade, son alugadas. Bueno, pois imos logo. Bueno, pois veña, vamos. Roberto, que significa para ti este lugar, Portutide? Bueno, Portutide é unha zona das máis emblemáticas da Ribeira Sacra, é moi conocida, e ten un microclima moi especial porque está aquí como unha especie de valle. Son viños moi aromáticos, moi elegantes, e ademais, bueno, de aquí procede a miña familia, un pouco as raíces familiares. Bueno, Marta, chegamos á adega. Que facedes aquí exactamente, entón, Roberto? Bueno, pois esta adega, aquí é onde se elaboran os viños. Como ves, hai un montón de depósitos, cada depósito para elaborar as uvas de unha finca. É unha bodega moi minimalista, tamén non é a viticultura, que é imprescindible. No meu proxecto a tecnoloxía non é prioritaria. De que cantidades estamos falando? Falamos de un volumen total na adega de uns 20.000 litros aproximadamente, e máis ou menos a media de botellas pois son 2.000, 3.000 botellas. Cando toma unha copa de viño vai tirando de un fío onde vai sacando non só o tipo de uva, sino o suelo do que procede, a orientación, de como se traballa, de por qué, aprender, intercambiar, e o viño é eso, o viño é unha canle de cultura increíble, de intercambio cultural, de coñecemento cultural, coñecemento xeográfico. Bueno, eu creo que para rematar esta visita só nos resta brindar. Pois eu penso que sí, non? Bueno, pois veña, imos preparalo todo. Roberto, pero esta terceira copa é tan chea. Bueno, a terceira copa é porque ven agora un amigo meu, un amigo de altura. Moi boas.
En que andades metidos? A ver, ten que ver co viño? Sí, ten que ver co viño. Ezequiel é un apasionado do viño. Dixo que por a súa condición de escalador, de montaña, que de facer un viño só podría ser na Ribeira Sacra, non? Pensei, non, no viño un proxecto, non? Vin que era quizá moito risco nos tempos que corren, non? Meterse no tema do viño así tan a saco como tiña pensado, pero quedoume aí a idea de facer algo pequeno, aquí con Roberto Regal, que foi co primeiro que tropecei aquí na Ribeira Sacra. Moi ben, pois agardo que o próximo brindis que fagamos sexa co viño do voso proxecto, non? Esperemos que sí. Aquí o técnico manda. Pois seguimos logo. Por este viño e polo futuro. Ben, amigos, pois ata aquí a nosa viaxe pola Feira do Viño de Chantada. Eu levo a mochila chea de diversión, cultura, paisaxe e viño, moito viño. Despídome por hoxe recordándovos que a verdadeira viaxe non está en descubrir novas terras, senón en miralas con novos ollos. Ata sempre. Moi ben, pois ata sempre entón. Adeus. Voceciña, ti sabes conducir? Reciola, conduce só. Hai que ver. Póñome guapo e vou pro campo da feira, buscando moza pra bailar la muñeira. Das festas gastronómicas son especialista, pido, por favor, un aplauso para os ramistas. Todo verán sen dormir.